motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Boa noitiña, moi boas, martes 15, xa de abril, aquí andamos por Semana Santa, nos co programa, un programa cheo, como sempre, intentamos de contidos que vos gusten. Teremos a entrevista co adestrador de Cargo Booking Ourense, con Moncho López, as laretadas, como non, o termómetro da Primeira Federación e da Liga ACB. Posteriormente, en feminino, contaremos coa presenza nesta última derradeira xornada do Celta Fensa. Nela contaremos, como decía, a presencia de Cris Cantero, a adestradora, e Sara Vidal, a capitana, nesta última xornada tan importante, con 9 vitorias, tres dos equipos, IDK, Araski e tamén o equipo do Celta. Veremos quen se salva, esperemos que sexa o equipo galego. E por último, viaxaremos hasta San Fernando, Cádiz, cos adestradores das seleccións galegas de o Planeta Mini 2025, Iago Mariñas e Roberto Rajó. Pero, como sempre, antes... o termómetro da actualidade, o análisis da xornada, con Paco Trigo. Moi boa noite, Paco, como estás? Hola, moi ben, boas noites. Pois sí, comenzamos entonces con esta xornada donde solamente o Breogán dos equipos galegos xogou, Casa de Mon Leima está pendente hasta o mércores día 30 de abril. O Xirona ganou 91-85 ao Río Breogán, un mal inicio e un pésimo porcentaxe de 3 na primeira parte deulle unha ventaxa aos locais que impediu que o Breogán, a pesar de gañar 3 cuartos, elevase o partido. A pesar disso, o equipo competiu e estuvo cerca no último cuarto de levar o resultado para casa, pero unhas perdas inocentes no tramo final deron ao traste con esas posibilidades. Salientar iso que a parte da baixa de Hilliard, a posta a punto ainda pendiente de Atic, o equipo competiu. Sí que é verdade tamén que baixou o índice de eficacia defensiva respecto ao seu propio promedio. Destacar polos locais a nivel anotador a Busquets con 16 puntos e a Durán na valoración con 21. Polo Breogán, Vila, Nakic e Aranitovic se levaron o peso ofensivo e un Grant que na segunda parte, sobre todo no último cuarto, estuvo excepcional tirando de 3, un 55%. No resto dos partidos, o Moraván Surne ganou o equipo local 84-81, un partido que se desenvolveu con moita igualdade durante todo o partido, diferencias para un ou para outro equipo en torno aos 6 puntos. Baixos porcentaxes de tiro e nese contexto o rebote foi un factor fundamental. E aí o Andorra foi superior collendo 10 rebotes máis co Surne Bilbao. Destacar a Don Bullá con 19 puntos e 26 de valoración e a Rafa Luz 16 puntos e 27 de valoración polos locais e a Panzar con 20 de valoración polo equipo de Bilbao. No UCAM Murcia Baskonia 82-91 para os visitantes, unha nova derrota dos murcianos na casa que perden no seu feudo que gañan fora. Dende o minuto 3 da primeira parte, o Baskonia foi por diante. O domínio do xogo interior permitiulle máis puntos na pintura, coller hasta 14 rebotes máis e un mellor porcentaxe de tiro. Destacar a Howard con 23 puntos e a Hall con 23 de valoración. Polo equipo local, Lenis foi o máis regular tanto en puntos como en valoración. No Juventud Baxi, 85-92, venceron os de Manresa, é un partido con dous estilos totalmente diferentes e ao final, dentro do primeiro cuarto, dominou o Baxi. O mal porcentaxe de tiro dos locais facilitou o traballo defensivo do Baxi Manresa. O Juventud só foi quen de achegarse no derradeiro cuarto, con un 84-87 a pouco de final. Tomic con 21 puntos e 30 de valoración, unha vez máis un dos xogadores máis valiosos da xornada. Postoboi 13 puntos e 19 de valoración. Polo Baxi Manresa o máis destacado foi o Vaso Han, que fixo 24 puntos e 23 de valoración.
No partido entre líderes, La Laguna Real Madrid, 68-79, un partido con pouco ritmo, 70 posesións, e a Laguna iniciouse en algúns dos habituais, o que lle deu unha pequena ventaxe ao Real Madrid. O mal porcentaxe de tiros de tiro 3 do Real Madrid, un 19%, foi compensado polo seu poderío interior. Apañaron hasta 12 rebotes máis. O Tenerife, vendo que a diferencia era amplia, dosificou xogadores en último cuarto, xogadores como Xermadini, Marceliño Huertas, Kramer ou Donerkan apenas xugaron. Destacar polos ganadores a Tavares con 15 de valoración e a Bruno Fernando con 17 e polos locais a Abromaitis con 15 puntos e 15 de valoración. O Real Madrid así é máis líder. No Granada-Barcelona, 86-93. Un Barcelona sen alardes controlou o partido con ventaxas cómodas. O Covirán, que pelexou, aparte dos recursos limitados, tuvo que engadir un pésimo porcentaxe de tiro de 3, un 18%. Destacar polos locais a Minnois, con 18 puntos e 19 de valoración, e polos barcelonistas a Panther, con 21 puntos e 17 de valoración, e a Parker, con 18 puntos e 22 de valoración. E no partido máis igualado aparentemente da xornada, Valencia-Unicaja, Valencia venceu 84-75. Un partido moi traballado defensivamente, con moi malos porcentaxes de tiro 3 polos dous equipos, 26 por os locais e 20% por os visitantes, en onde un Valencia que anotou máis ao contraataque, pero a Costa perdeu hasta 18 balós, levou a victoria por un terceiro cuarto no que fixo un parcial de 24, liderados por un Sergio Larrea, que estuvo con moita enerxía elevando a defensa do base de Unicaja a un bon nivel. Por suposto, Montero foi a arma letal, 20 puntos e 26 de valoración. Polo Unicaja, Carter foi o xogador máis destacado con 18 puntos. Así, bueno, queda o partido Dreamland Llopos, que é o mismo que o Casademón Leima, xoganse o mércores día 30 de abril. A clasificación, Real Madrid xa máis líder, porque leva dúas victorias de ventaxa sobre o segundo, 23, e ademais o Vázquez da Verás. La Laguna, segunda posición, con 21 victorias, e aí, asomando a orella, o Valencia con 20 victorias. Unicaja xa se descolga un pouquiño máis, 18 victorias, e a continuación o Barça, que vai subindo pouco a pouco con 16. O Río Breogán mantense no posto 12 con 11 victorias, e no final da tabla o Covirán e Leima siguen, si ben o Leima con un partido menos. Por fin, nuevamente, un pleno na primeira federación. Pois sí, xa iba facendo falta. Ademais, bueno, un partido do Monbús Palencia, un duelo importante polo que tende para a clasificación, ao final 77-76 para os de Santiago, un partido de pico e pala, donde se deixou notar a baixa de Brocianski nos locais. Dun 9-0 inicial pasouse a un partido como tiña que ser, moi igualado, sin grandes diferencias. De feito, ao descanso o resultado era 35-34. Incluso no terceiro cuarto, xa rematando, chegou a ir Palencia 44-52 máis posesión, que fixo poñer nerviosa a grada. No último cuarto, tirando do oficio de carácter, a aportación inestimable de Álvaro Muñoz, gañouse un partido que pudo ir para calquera. Esta victoria sitúa temporalmente o Monbús ca ventaxe de campo no hipotético playoff que podría enfrentalos precisamente de novo estes dous equipos. Polos locais, destacar a Balvin, que anotou 11 puntos, pero o 20 de valoración, e a Davinson, sobre 14 puntos e 13 de valoración. Polos visitantes, Wittering foi o xogador máis destacado. No Aircargo Booking Amis, 96-77, victoria contundente dos de Ourense, que esta victoria que rachou unha dinámica negativa, o equipo de Ourense dominou todos os cuartos e en todas as facetas. Atacou con paciencia e con efectividade a defensa zonal visitante, un 39% de porcentaxe de 3, donde destacou Brito, que acadou un 58% nesa porcentaxe. Dominou rebotes, 39, 16 máis co rival. E o único debe, pois, ao mellor, os valores perdidos en determinados momentos da primeira parte. Destacar a nivel individual, precisamente a Brito, con 27 puntos e 29 de valoración, e a Crique, con 19 puntos e 17 de valoración. No resto dos partidos, bueno, resultados normais, ganaron todos os favoritos, que non perden comba. Interesante que o Flexicar ganase, ainda que fose 2 puntos, a Caja Rural Zamora,
polo que ten de importante para Ourense en canto a meterse no playoff, é un rival directo. Destacar tamén a victoria apurada do Silvo San Pablo Burgos en Ovia, 72-78, donde Dani Díez, con 23 puntos e 32 de valoración, foi a arma decisiva para esta victoria dos burgaleses que cada vez son máis líderes. 27 victorias levan xa, seguido polo Movistar e o Flexicar Fuenlabrada con 24 e logo 23 para o Betis na cuarta posición. A partir de aí, Bombús ocupa a quinta posición da táboa por encima de Palencia con 20 victorias. O Aircargo Booking ocupa a novena posición con 12 victorias e pechan a táboa o Amix de Castellón con 7 e o Morón de 3. Non ten visos de que iso cambie moito nas xornadas que quedan. Pois imos cara a Ciudad das Burgas. Andrés Cachalvite, Sergio Lepón xa están esperando e recíbenos o adestrador xefe do Aircargo Booking Ourense, Moncho López. Depois desta pausa, imos con el, pois. Paco, moi boa noitiña, moitas grazas unha semana máis. Boa Semana Santa. Pois comenzamos ca entrevista top da semana, neste caso, unha cara coñecida. A primeira vez que estivo connosco ia todo moi ben no Aircargo Booking, había un primer paso que era a permanencia, tema que xa está conseguido, loitando polos playoff, unha racha mala, Moncho, pero que esta semana xa, creo que se cortou xa porque queda de tempada, non? Poucos partidos, creo que tedes un calendario co que se pode pelear ben por el, non? E moi boa noite por estar connosco, igual que Andrés e Sergio. Moi boas, Moncho. Hola, boa noite a todos. Sí, bueno, falamos moi cedo, non? Na tempada. Por tanto, non podíamos perspectivar tantas cousas que iban a acontecer. Realmente agora, pois aí estamos, loitando para entrar en playoff. Está difícil, obviamente, polos resultados que tivemos nos últimos tempos, pero tamén polas dinámicas que traen outros equipos, non? Que están loitando connosco por ese obxectivo. E a permanencia, a mí me gustaría decir que está asegurada, pero matemáticamente ainda non está. Digamos que está encamiñada, pero non está asegurada. Hola, Sergio. Hola, Andrés. Disculpa de que non dixen. Hola, boa noite. Hola, boa noite, Moncho. Pero está moi próxima, Bueno, falaba... Está encamiñada, sí. Sí, falaba José dese fin da mala racha, por riba de todo, quitarse un peso de enriba, non? Esa presión de que non saen as cousas, de que se prolonga demasiado esa racha de malos resultados e agora xa xogar con un poquinho máis de soltura, non? Esperemos que sí. A ver, realmente a racha de resultados é terrible, non? Non había, sei que pedíades todos moitas explicacións, hai moitas teorías. Eu, con o equipo que tentei sempre tentar diferenciar, é dicir, foron 7 derrotas seguidas, 6 derrotas seguidas, un de 13, pero tentamos sempre ver cada partido con as súas características e as súas circunstancias, non? Porque nunha idea máis positiva, non? Nunha idea de tentar viver máis a realidade e non sentir tanto o peso dos resultados. Por tanto, aquí non temos tempo para analizar cada unha desas derrotas, pero, bueno, sabemos que hai algunhas nas que se competiu moi ben, que detalliños non permitiron gañar, non? Un detalle, un balón perdido. Por tanto, o traballo era o mesmo. Imaginade que gañamos en Sevilla, por exemplo. Non era peor traballo, non era peor dinámica de xogo, era a mesma. Pero un balón, unha bola facía diferencia, non? Pero, bueno, pesou moito, foi moi difícil. Gañar a Castellón, obviamente, dá unha tranquilidade. Pensade que temos unha plantilla moi noviña, poucos xogadores ten experiencia de pasar por isto, pero a realidade é que o equipo xa leva tempo
traballando bastante ben e bastante motivados despois dun mes de xaneiro que foi, e podemos encontrar algunha das explicacións a esta serie, non? Que foi un mal mes en dinámica de grupo, en erros que cometemos, sen dúbida, o equipo técnico, non? Especialmente eu, erros de planteamento ou de axustes de equipo, pero bueno, o mes de xaneiro foi fatídico, me parece que eso está superado e afortunadamente chegou agora un bon resultado. Fai un mes, nunha entrevista a un ex compañeiro meu, a Jorge Ron, comentabas que a felicidade é a distancia que hai entre a vida real e as expectativas que tes, non? Que son unha frase que a min tamén me gusta moito. Parte desta decepción que hai, sentimiento de decepción que hai agora mesmo, ven producto dun comezo de tempada excesivamente bo por riba das expectativas? Pode ser, Andrés, realmente o noso comezo e a primeira volta facía pensar que este era o ano, non? Si mantiñamos aquela dinámica de resultados, volto a querer matizar o de dinámica de xogo diferenciada dos resultados, non? Si mantiñamos aquela dinámica de resultados, estamos falando de 10 vitorias na primeira volta. Si repetíamos, serían 20, non? Era moito. Isto nos colocaba nunha posición de privilexio no playoff e, bueno, permitía soñar. Sendo realistas e honestos, nós sabemos que aqueles resultados foron produto de moitas cousas que se fixeron ben. Primeiro, unha pretempada extraordinaria, moito ben programada por Chema Arroyo, o preparador físico. Me parece que o impacto tamén de un estilo de xogo no campeonato hasta que nos coñeceron mellor tuvo bastante impacto o noso xogo de 4 homens abertos, correr moito, carregar o rebote con 4 xogadores que non se estaba a facer na primeira FEB, non? Se ve moito na CB e na Euroliga. A medida que nos foron coñecendo e nos tamén fomos perdendo algunhas capacidades, tamén se ralentizou a evolución do equipo por culpa do traballo, de algunhas lesións. E despois algo que non podemos obviar, non? Que mudou o campeonato. Eu nunca vi, non sei se vi esta expresión a Sergio, ou non sei se foi algún de vos, pero temos 2 ligas nunha tempada, non? Aquí a primeira volta da primeira FEP é unha liga, pero a segunda volta é outra. Mudaron os equipos, é que é outra totalmente diferente. Esta segunda volta, ou esta segunda liga, é unha segunda liga na que Obradoiro sería líder, a la Limón, non? Con Burgos. Alicante probablemente estaría na cuarta plaza, Betis na segunda, Palencia fora de playoff, nós no descenso. Por tanto, houve aquí hai dúas ligas nunha tempada e iso tamén o acusamos nós. Somos, xunto con San Pablo, se non me equivoco, o único equipo, e agora, e acabo, e quero matizar isto, pero somos os únicos equipos que non trocamos xogadores para a segunda volta, non? Nós tiñamos xa na pretempada a Sergio Rodríguez, se confirmou que estaba connosco desde o segundo xogo, e trocamos en decembro a Rosa por un Sipe, pero a partir de aí empezamos a xogar contra adversarios que trocaron 5 xogadores, 4 xogadores, moitas veces no 5 inicial, 2, 3 tíos determinantes que non estaban na primeira volta. Por tanto, tamén encontramos adversarios máis cualificados, non? máis competentes. Tamén eso foi un problema para nós, non? E entonces, bueno, pois esas expectativas iniciais truncáronse e dai ven esta infelicidade. Sí. A última pregunta antes de deixarlle paso a Sergio. Ese cambio de racha, de dinámica de xogo ven tamén motivado non, chega coa rotura de Samu Rodríguez. Ata que punto foi clave esa rotura ou que alterou os plans do equipo con esa lesión de Samu? Bueno, condicionou bastante. Estamos 13 partidos en Samu, non? Despois da lesión de Samu, nós ainda gañamos, ainda temos vitorias importantes. E a chegada de Antonio Monteiro, hai un momento que coincide a lesión de Samu Rodríguez coa de Criqui. E facemos 13 partidos en Samu e 5 sen Criqui. E temos a Antonio Monteiro, estamos xogando cunha rotación curta. Eu penso que aínda aí nos vamos aguantando polo que falábamos dunha boa pretempada. Éramos un dos equipos máis en forma física, de verdade, do campeonato. Por este estilo de xogo que inicialmente teve algún impacto, até que nos coñeceron mellor. Pero obviamente pasou factura a lesión de Samu. No momento en que regresa Samu Rodríguez, sale Antonio. Antonio non é un xogador que destacou aquí por grandes exhibicións, pero axudou, non? Facía posición 4 e 5. E voltou Crique. Bueno, pois os resultados non acompañaron. Eu volto a insistir, Andrés, que quizá a dinámica de resultados é mala, pero a min eu me nego a aceptar a
a dinámica de xogo é mala. Non sempre. Non sempre, non? A mí me parece que se analizamos partido por partido, a ver, solo te fago unha pregunta, obviamente con interés para mover como se dice, a miña sardiña, como é aquilo de Sí. ascua pa sardiña en castelán, non? Que nos gañamos ao Obradoiro en SAR, todos viches o xogo, lembro de estar falando con Sergio, foi moi elogiado o xogo, o noso partido, non? Era un Obradoiro bon, pero en que estaba Stephens, que ainda era un obxectivo a atacar para nós, moito evidente, acaba de chegar Félix, e non estaba nen Barcelo, nen Fallano, nen Brociansky, e Balvin non é o que agora. E nos gañamos. Ven o Obradoiro aquí, e a falta de 1 minuto e medio, perdemos por 2, temos pose de bola, está Barcelo, está... Entón, a dinámica de xogo é peor esta? Non, detalles non nos permitiron gañar, pero probablemente aquí, que tamén estaba Sergio, contra o Obradoiro, mellores do que fomos en SAR e xogamos mellor. É o meu ponto de vista, pero non gañamos. Por tanto, dinámica de resultados, terrible. Pido disculpa de antemán, foi unha merda. A segunda volta é unha merda, non ten xustificación. Non ten xustificación. Pero a dinámica de xogo non sempre foi mala, non? Nesta serie de resultados. Falando de dinámicas, que me acabo de anotalo para que non se me fora. Acabo de decir que no mes de xaneiro falaches da dinámica de grupo. Aí quizáis, tal como viña a dinámica de Ourense con esa campaña tan fabulosa, puido ser que tocasen ou empezaran a chegar cantos de Sirea a certos xogadores de cara xa a vindeira temporada e iso descentrou a algún xogador do equipo? Pois non o sei. Eu quero pensar que se iso pasou, que non tiña por que mudar a dinámica de grupo, pero realmente o mes de xaneiro foi malo, non? Eu sempre describo este grupo como un grupo que traballa ben. Decir, de todos os equipos que eu adestrei na miña carreira, é dos millores adestrando. Un mal adestramento deste equipo é razonablemente bon, non? Si teño que decir que nós fixemos as propostas para continuar para o próximo ano. Nos, a 3 xogadores do equipo, 4, a 3, vamos, se materializou unha proposta multianual en algúns casos, mellorando condicións, e todos, a resposta foi prácticamente unánime, non? Non queremos falar desto. A nos deixou un pouco fríos ao director técnico e a min, e hasta pensamos si nós nos equivocamos por facer iso, non? Pero, pues te digo, non sei se hai coincidencia no tempo con ofertas de outros equipos. Realmente o mes de xaneiro foi malo, por primeira vez na tempada tivemos que tirar por algunha cuestión máis atitudinal e reenfocar cousas, non? E a mí me parece que iso lastrou un pouquiño a cualidade de xogo. Aquí sí que teño que dar a razón a Andrés, porque hai 4 derrotas que son a de Menorca, Oviedo, Zamora e Cartagena, que obviamente aí non son honesto, joder, non poido defender a calidade de xogo do equipo, non? Aí baixou bastante, non? E despois outro punto da temporada é a túa sanción. O que pasou, que se queres explicar o por que foi a sanción, e ya cacicada da propia federación, de que creo que presentaste recurso, non sei se xo contestaron a esta altura da temporada ou non, dos 5 partidos, e aí comentamos xa nesta tertulia que, bueno, que un equipo sin o primeiro adestrador durante 5 partidos, pois que eso é complicado de xestionar, por moito que tiña o seu grupo de axudantes e cosas por estilo. Aí quizáis foi tamén outro punto jodido, por así decirlo, na trayectoria do equipo. Sí, eso foi un erro grande, é unha cagada miña, non podemos atribuir a máis ninguén a responsabilidade, non? Foi unha cagada. Eu me parece que realmente me despistei e quizá me relaxei cando pasou eso, non? Por reaccionar mal a un comentario da mesa de anotadores e eu tirei uns improperios, insultos que son injustificables. Decir, non hai razón para eu facer aquilo. Agora, a sanción posterior pareceme desproporcionada. Moito. Parece ya moita xente. Falo con bastante, incluso con árbitros. Ainda esta semana me falou un árbitro veterano das ligas FEP que me decía que no día a día vemos cousas peores.
non se entende, non? 5 partidos, sí, tal menos, non sei se eu estivese neses 5 partidos gañábamos máis. O equipo non se portou mal, gañou en Tizona, podíamos ter gaño a Obradoiro, se perdeu unha prórroga con Betis, e está aquel accidente de Morón que eu quería morrer porque prefería estar eu dando a cara, porque aquelo foi o accidente do ano, non? Aquelo foi a vergoña, a cara, realmente, o desastre do ano, que volto a decir o mesmo, que todos os equipos ten algún accidente destos, o que nos coincide nun momento que é indefendible, non? Pero bueno, o Estudiantes gañaba por 26 no segundo cuarto e perde con Oviedo en casa, non? E o Obradoiro foi a perder a Cartagena, non? E o Real Madrid perde en Coruña na primeira xornada de Liga ACB. Todos os anos hai un accidente. E a mí me parece que o noso accidente en Morón e foi terrible, foi desastroso porque coincide que eu non estou. O que falabas do recurso, presentamos un recurso e a Federación, o organismo competente, demorou 3 semanas en responder, que é algo que tamén a min me custa entender. Iban pasando os xogos, os partidos, non? Iban pasando os partidos e non sabíamos nada e finalmente mantiveron a sanción, que insisto en que é desproporcionada. Estamos vendo noutros deportes e noutras competicións de baloncesto casos peores que o meu e non son sancionados desta maneira. Sí, ademais houve ahora te deixo, Andrés, Sí. houve un caso curioso que, ademais eu coincidí contigo no partido de Obradoiro en Ourense, que intentache negociar cos árbitros para que te deixara ali nunha esquina, ali onde estábamos, porque no outro partido uns árbitros te deixaron e estos non te deixaron. É dicir, é un pouco é dicir, eu creo que a competición ten que ser un pouco máis seria, non? Sí, A competición tan importante, con tanta pasta que hai ahora nesta competición de por medio, É que a competición é importante. A primeira FEP está moi ben, son pabellóns con... Já non falo de tanta pasta e tantos xogadores de top, porque nós, desgraciadamente, non temos tanta pasta. Temos un equipo fantástico, pero sí, non é serio. Nun partido, nun dos primeiros partidos da sanción, expliquei aos árbitros si podía estar próximo do campo, vale, o único impedimento é non interactuar con os xogadores, entendo perfectamente, nen comunicar con eles no trayecto que hai do campo ao vestuario, non? Pero todos saben que eu vou falar con eles antes, no descanso e antes do partido e tal. Un partido despois, outros árbitros dixeron que non. Pero quen tiña razón? A mí me parece que tiñan razón os primeiros, diredes, claro, te interesa. Hai moitos vacíos aí tamén e ten moito que ver con, bueno, pois probablemente con percepcións bastante personales de que ameaza eres como adestrador ou non. Realmente, eu me parece que nunca na vida volto a pasar por unha destas. Vou cometer máis erros, moitos erros, porque estou nunha posición que hai que decidir e dar a cara, pero non se pode defender ao copo con ese disparate e espero que non vai pasar máis. Claro. Andrés, perdóname só un segundinho nada máis. Moncho, xa que estamos sinceros todos, o nivel de arbitraxe está ao nivel dos equipos da competición? É unha pregunta bastante delicada, José. Non te metas en líos, Sí. Pero que día a día vese día a día. Vou falar como gosto de falar. A mí me parece que o arbitraxe ten máis nivel e a mellor que o que pensa a opinión pública moitas veces. Pero hai árbitros bastante bons e me parece que se fai un bon traballo intentando equilibrar os equipos de arbitraxe, non? E temos veteranos moi bons que non teñen posibilidades de ascender a ACB, pero que a primeira FEP é unha boa competición para eles e controlan moi ben os partidos, e temos novos con moito talento que veremos no futuro na Liga ACB. O que non entendo é a excesiva susceptibilidade en cuestión de técnicas. Eu nunca estuve nunha liga en que se piten tantas técnicas. Se ouvimos probablemente a alguén do sector de arbitraxe dirá que o nivel de contestación é elevadísimo. Non o sei, pero a mí me parece unha barbaridade a cantidad de técnicas. Nós non somos os que máis técnicas nos pitan, Eu tive este episodio e tamén unha descalificación en Valladolid, que me dixeron que non contaba, que era un erro deles, que non... Pero realmente non me pitan moitas técnicas. Pero é unha cousa exagerada as técnicas que se pitan e as eliminacións de adestradores. Non salen todas publicadas, pero se eu digo que van 17 ou 20 expulsións de adestradores, probablemente non me quedo curto, nin exaxero. É un disparate, é un disparate, eu nunca vi nada igual. Sí, eu falaba moitas veces, bueno, é un tema recurrente,
Neso que moitas veces para min máis que en cuanto ao nivel do arbitraxe que penso que vos resulta aos xogadores, aos adestradores comprender o baremo do arbitraxe, dicir, ata que punto se pode xogar coa intensidade, ata que punto se pode protestar, porque moitas veces ese baremo vai mudando durante o encontro, non? É dicir, comezan o mellor non deixando facer contactos, despois durante un cuarto a que lo convirtese na guerra, e penso que eso é o que desquicia os xogadores e desquicia os adestradores. Despois, sobre a túa sanción, a ti caente 5 encontros por unha protesta á mesa e a Rafa Sanz, que lle fai a zancadilla a un xogador en segunda FEB, calle 6. É dicir, algo que é absolutamente moito máis desproporcionado, que é meterse na cancha, intercedir no xogo e afectar unha xogada, son 6 e a ti 5. É dicir, pensas que hai algún tipo de, non sei se, non me gusta dicir represalia, pero si algún tipo de utilizarte como cabeza de turco para frear esas protestas, esas expulsións, quizáis? Non o sei. Un bon amigo, un adestrador estranxeiro, que viu o partido e me contactou para preguntar que pasaba, me deu dice, bueno, vou te decir unha cousa para que estés tranquilo, é por seres tú, como eres Moncho López, Claro. serves de exemplo. Non vou decir eso porque non teño tanto ego, tanta vaidade, non sei. A mí me parece que, ou quizá outras coincidencias, Andrés, no mesmo día, aquel episodio do adestrador de femenino de Girona, tamén foi sancionado, me parece, con 7 partidos, probablemente o mesmo homen, non sei, o mesmo xuiz que tuvo que decidir isto, bueno, pois tiña os dous casos. Non o sei realmente. Hai que me dice, porque o COP non é importante, caramba, se o COP non é importante na primeira FEP, a importancia dos equipos non ten a ver con lugares na clasificación, en presupostos, non só. Decir, o COP é un equipo moi importante na segunda categoría do baloncesto español, non? Pero realmente, de que ainda non encontrei ninguén que me diga non, Moncho, foi acertadísima, non? Non sei se me decides eso para ser simpáticos conmigo. No, penso que foi excesiva. Precisamente con respecto a eso das protestas que falabas, da cantidad de técnicas que se pitan, descalificativas, un dos xogadores do COM máis castigados por eso foi Sergio Rodríguez. Sergio Rodríguez entrou nunha dinámica a principio de ano con esas protestas, esas técnicas, que eu penso que os acaban de partido xa, non? Xa non sei como estaba a súa cabeza ou como estaba el, que pasou de ser un xogador importantísimo, sigue sendo un xogador importantísimo, pero cun rol determinante. Falábamos Sergio Maiseu e José tamén de que un 4-3-4 como Sergio na competición é moi difícil de defender, un xogador determinante, de repente, pum, diluíuse. A que se debe eso? Ese desquicie que se lle vía a Sergio durante eses meses? Sí, bueno, me imagino, Sergio é humano, non? E a dinámica de resultados non lle axudou, un rapaz que asume bastante responsabilidade no grupo, non só en campo, non? Tamén a nivel emocional, ten unha maneira de liderar un bocadiño silenciosa, el non é o capitán, pero o xogador con máis experiencia, pasou mal con aquelo. A mí me parece que a maior dificultade del, e isto he falado con ele, é adaptarse. Realmente el viña de estar uns anos na Liga CB, e o que el sentía aquí era realmente que non que era maltratado, non? Pero lle sorprendía algunhas veces un xesto, un comentario del ou tal, era digamos que hiperdimensionado, como se fose unha cousa gravísima, non? E ele estaba vendo que outros xogadores non lles pasaba o mesmo, non? E doulle a razón porque eu estou a pé de campo, estou na liña. Eu teño ouvido cousas que me sorprende que non se sancionen se o criterio é o que se utilizou con Sergio Rodríguez, non? Pero bueno, xa pasou e ele agora está bastante máis tranquilo, máis centrado e bueno, un pouco como me pasou a min. Non foi unha boa imaxe de Sergio, como é moito má a miña en Cartagena, non? E a sanción. Queríamos defender os intereses do COP e algunhas veces, pois, realmente nos equivocamos defendendo os intereses do COP, non é esa maneira. 5 minutiños quedan, chicos. Sí, na entrevista que che fixemos a principio de temporada, Moncho, falabas que esta temporada era un pouco, aparte de buscar a salvación, intentar entrar no playoff, de poñer as bases para un proxecto de futuro no COP, con vista sobre todo a mellor a vindeira temporada ou vindeiras temporadas. Como está esa hora? Como está o proxecto? Porque unha das cousas que dixeches que houbo, non sei se 2 ou 3 xogadores que intentaste renovar e non vos contestaron. Sigues pensando nese proxecto? Sí, contestaron, dixeron que non era o momento. Sí.
Entonces, sí, a nós nos gustaría non ter que facer un equipo inteiro, non? Empezar de cero, non é, digamos que iso non vai na liña de continuidade, pero tamén sabemos que vai ser difícil renovar algúns xogadores. Mantemos o interés, obviamente, xogadores que están connosco e que se falou con eles en xaneiro. Vamos ver agora en que condicións podemos manter ese interese, non? E tamén o que eles pensan. Pero bueno, hai continuidade. Eu teño un ano de contrato. Este ano de contrato non é garantía de nada. A dinámica de resultados, eu sei que na opinión pública se cuestionou que eu debía ser cesado, que non era descesado porque tiña ese ano de contrato e cousas deste estilo. Non, a min realmente, cando a sanción eu poño o cargo a disposición do presidente, e a resposta del, a primeira, é un tío moi campechano, dice, estás de coña, non dixo. Agora é o momento de apoiarte. Pero bueno, a mí me parecía 5 partidos en min era demasiado e tamén nesta dinámica de resultados falamos todos os días. E eles me transmiten, continuamos creendo na túa filosofía, no que queremos facer e queremos que sexas parte desto no próximo ano. Bueno, é un inicio, non? Se eu consigo manterme aquí, porque ainda non acabou o campeonato e eu non teño ningún interés en ir a outro sitio, neste momento a miña cabeza está só no COP, vamos tentar renovar a xogadores que nos parece que poden impulsar esa continuidade, pero probablemente nunha porcentaxe inferior ao que pensábamos en xaneiro, eso seguro. Con respecto a eso das renovacións, falabas en xaneiro que lanzáronse 3 ofertas. Bueno, a dinámica era moi boa, o COP estaba na cabeza, agora o COP cambiou un pouquiño a súa situación. Cambian tamén as prioridades de Moncho López agora de renovar, son os mesmos xogadores, o rendemento de outros xogadores fai que cambien as túas ideas iniciais que tiñas en xaneiro, como vai todo? No, respecto a esas ofertas que presentamos, non hai un cambio así sustancial. Pode haber algún axuste a nivel de oferta, non? A ver se podemos mantelas, non? Ou mellorar algún caso, non sei. Si hai algún xogador que en xaneiro non consideraba fundamental e agora me está parecendo que pode seguir, porque mesmo na dinámica mala de resultados ou hai algúns brotes verdes, non? E outros que dábamos como garantidos temos máis dúbidas, non? E hai algo que non podemos. Xaneiro teño unha idea, veces Andrés tú, tamén por resultados, dinámica positiva, pero tamén porque coñezo a primeira FEP de 4 meses, non? Pero agora é, claro. Entón eu agora digo, isto de ir con 4 rebote igual non é a mellor idea e entonces igual non é este o equipo que teño que facer ou hai que ir con 5 rebote ou hai que ir con 3. Tanto, hai un coñecimento do campeonato que a mí me parecía que era profundo porque eu sempre acompañei a primeira FEP, pero que me fai pensar agora en cousas estruturais de plantilla tamén, non? Non teño claro se as dúas fichas de americano ten que ser nesas posicións ou noutras, bueno, e cousas polo estilo, non? Temos un xogador cedido moi interesante que me gustaría facerlle sitio, que é Isaac Vázquez, vamos ver, non? Si está cedido agora na Cultural Leonesa, pois a chegada de Isaac Vázquez tamén, bueno, me fai pensar que tipo de xogadores nesas liñas, posición 1 e 2, temos que ter, máis veteranía ou menos, bueno, obviamente algo mudou, non está, digamos que no papel non é a mesma, a teoría non é a mesma que en xaneiro. Imos que a última de cada un. Sí, eu queria preguntar a Moncho por pues como veo, a parte de arriba, na que está tan involucrado o Obradoiro. Obradoiro me decía ese outro día o seu adversador Félix que levaban, non sei quantos partidos leva gañados seguidos o Obradoiro, e que non mudaran de posición, é dicir, que non chegaran, que non subiran ningún posto. É dicir, agora xa subiron. Ahora sí, pero isto foi antes de Palencia, o que partido foi, de tal como estaba a competición. Tú como ves ahora, a ver, aquí todo apunta a que Obradoiro e Palencia se van a enfrentar no playoff. Nestes momentos, pista gañada para Obradoiro, que quinto, pero Obradoiro ten que ir tendo as saídas complicadas, que non Sevilla e Fuenlabrada, Palencia ten un calendario máis asequible. Tú como ves esta situación ahora mismo, desde a tua experiencia de adestrador e como estás vendo a Liga aí? Sí, a ver, eu tamén non vou esconder a amistade con Félix, cariño por un equipo galego, perdo algunha objetividade, pero Obradoiro a mí me parece agora mesmo o mellor plantel da competición, con diferencia, con diferencia.
se a competición comenzase agora, como decíamos, o Obradoiro sería o primeiro, probablemente, non? Pero, bueno, eu dificilmente perde esa posición. Por tanto, con o factor cancha a favor, eu penso que van a eliminar a Valencia, e lamento por Luís Gil, que tamén é un bon amigo, pero a mí me parece que o Obradoiro é o equipo que vai ascender na Final Four. Obviamente vai ser difícil, porque aí poden chegar equipos como Fuenlabrada, ou Estudiantes, ou Betis, ou COP, non? Vamos ver se nos colamos aí algunha das cenicientas, pero son o mellor plantel. No caso de Obradoiro, voute semear a ti aí na tua cabeza, Sergio, unha idea. E é que a mí me parece que nesas Final Four quen pode decidir, e tería esta preocupación do lado do Obradoiro. O Obradoiro é fortísimo no xogo interior e na profundidade de plantilla. Pero os xenios coa bola na mão, os que gañan habitualmente os MVPs da Final Four e da NCAA, da Final Four da NCAA, da Euroliga, mesmo da Copa do Rei, a porcentaxe moi elevada de MVPs, de tíos que deciden, están na posición 1, 2, e aí o Obradoiro ten xogadorazos, e Quintela, como Davison, como Barcelo, pero me parece que ten menos que outros. Granger e Rodríguez meten moito e crían moito para outros. Betis ten 3 xogadorazos exteriores, ten máis, pero ten 3 que poden ser. E Fuenlabrada ten a Westerman, a Jorgensen. Quizá Fuenlabrada e Obradoiro son os que poden ir, eu diría, máis fortes estruturalmente, mellor plantel, máis profundidade, doblan posicións, pero a xenialidade a ten Betis e Estudiantes, non? Sería a miña preocupación, se eu por decir algo, por un defecto a Obradoiro, que é difícil encontrar un defecto. Pero vamos, vai ascender San Pablo, eso seguro, Sí. e me atrevo a decir que sí, me sorprendería moito que escorreguen, e o Obradoiro ten todas as papeletas. Andrés, vamos ca última. Bueno, a última. Partido contra Alicante esta fin de semana. Nova espantada de Prince Ali, unha máis das que xa leva. Crees que lle pode afectar moito a Alicante esta marcha, esta escapada maravillosa do xogador? E despois, os partidos que lle quedan, ao final é Cantabria, Valladolid, que están pelexando por escapar do descenso, Guipúzcoa, Palencia, que está outra cousa, como di xa con Obradoiro, máis pelexando xa con Obradoiro, e o propio Alicante. 4 partidos de 5 en que todo o mundo se xoga algo contra todo o mundo se xoga algo. Como afrontades este último mes e medio? Eu con moita preocupación, Andrés, con moita. Sou consciente que gañamos a Castellón, que non é o equipo máis forte da Liga neste momento, con todos os meus respetos para eles, pero, bueno, se nota as dificultades polas que están pasando. Quero pensar que o meu equipo vai continuar xogando ben, pero en cuanto outros suman e melloran, nos vamos perdendo, non? Temos ainda fora a Moody, probablemente por máis partidos. Xa levamos 4 partidos, se lesionou en Sevilla, podía xogar, pero, bueno, con moita dificultad. Non xogou contra San Pablo, non xogou contra... Bueno, me lembro agora, perdeuse varios xogos, non? 4 neste momento que non xoga. Non vai xogar en Alicante e probablemente non xoga contra Palencia. E a lesión gravísima, xogador, bueno, que vai ter que pasar polo quirófano. Por tanto, nós perdemos 2 elementos importantes en posicións moi parecidas, non? Gañar en Alicante a nós nos daría moitas... me parece a min, porque teríamos 2 vitorias sobre eles, non? Que son 3, porque teríamos o Averas tamén. A posibilidade de que Cartagena non aguante o ritmo nos axudaría. Temos un Averas super fabuloso con eles e temos que ir controlando con distancia pois a Oviedo, Zamora, Menorca, que son os equipos con os que perdemos o Averas, non? Pero si chegamos a un múltiple empate que envolve si conseguimos gañar en Alicante, que envolve a Alicante, involucra a Alicante e a Cartagena, a mí me parece que podemos entrar na 9ª posición. E Guipúzcoa? Sí, pero acabo de falar de unha baixa importante, podemos que a baixa para con queda a temporada de un xogador importante no equipo como é Javier López, non? Sí, nos deixa, bueno, pois carentes na posición 1, non? Vamos ter que inventar agora no curto plazo e ver en que medida temos capacidade de resposta. O club está traballando na procura dun sustituto, temos que ter a aprobación da federación tamén, porque é unha lesión que precisa de cirurxía, non? Van ser varios meses fora de competición. Todo parece pensar que vamos ter liberdade para contratar. Agora vamos ver o que hai no mercado, non? E se mellora o que temos. Agora, no curto plazo, hai que pensar en xogadores como Martín, como Diogo Brito, que xoguen na posición de 1, non?
obviamente non é o mellor que nos podía pasar. Andrés me preguntaba por Guipúzcoa, Sí, última xornada con eles. vou mudar a pregunta porque non quería entrar aí nese tema, pero cabería a posibilidade de recuperar a Isaac del Le Plata? Non, legalmente non, porque temos nós para contratar un xogador de competiciones FEP ten que ser un xogador que está dado de baixa antes do 28 de febreiro. Por tanto, podemos contratar xogadores que xogaron na primeira ou segunda FEP pero que non están xogando desde 28 de febreiro ou xogadores de outras competicións. Limita Quería- moitísimo Es decir, Hai que no rematar. podrías, si no podrías, por exemplo, voy a poñer un exemplo que non é o caso, por exemplo, no tema do Obradoiro que ten exceso de xogadores, sobre todo na posición T1, non podría levarnos, por exemplo, a un xogador do Obradoiro, non sei, estou falando, por exemplo, de Ratia ou de Alonso Rela ou un destos, non? Non polo mesmo, porque están dados de alta neste momento. Terían que estar dados de baixa. Non sei se, imagina que Leimani se recupera, non sei se está dado de baixa. Si poderíamos. Pero te vou responder con algunha ironía. Se a mí o Obradoiro me deixa escoller un deles, agora que se me lesionou un base, eu quero a Brocianski. Vexo que empezas a entender este xogo, Despois xa veríamos. Eu quero a Brocianski. Despois xa vemos quen xoga de base. Moncho, un pouco xa temporal o que é a Primeira Federación, quería preguntarche antes de rematar por dúas persoas que tes unha relación moi boa con eles, a tempada que está facendo Luís Casimiro e Moncho Fernández. Os amigos, os dous. Bueno, os dous están facendo un grandísimo traballo, non? Me parece que o momento do baloncesto galego, digamos que coa pena que estamos todos ollando, non? A situación de Leima Coruña é fabuloso, non? Luís non é un adestrador gallego, pero está vinculado a Galicia desde há moitos anos e está colocando o Breogán a un nivel altísimo. É impresionante o ben que xoga o Breogán. Xoga moi ben, moi ben, moi ben. E o cambio que Moncho pegou en Girona, ainda falei con el aí un pouquiño, é fabuloso tamén. Ten un calendario complicado, Moncho, pero bueno, vai salvar o equipo, penso eu, e tamén demostrou algo que é moito interesante. Era Moncho un adestrador que fixo un grandísimo traballo en Obradoiro, pero digamos que lle colocaron algunhas etiquetas ou encasillaron, non falo de cousas negativas, pero como un adestrador con un tipo de básquet moito determinado, e agora en Girona está demostrando tamén como adestrador que pode manexar diferentes rexistros, non, de xogo. Eu estou moito contento polos dous. E a última faz moitas veces referencia a algo moi importante, un pilar dentro dun club de baloncesto que sin gran non tería lógica, que son os aéreos do Ourense, non? Son moi bons, sí. Nós agora estábamos preocupados, eu sempre estou preocupado que houbera algunha reacción mala no Pazo, non? Por esta dinámica de resultados. Realmente, eu teño un detector para apañar logo que a subía ou que e é impresionante como nos axudan. É unha afición de moitos anos. Viviron moitas cousas, poucas veces viviron a deste ano, algunha parecida, non? Andrés, se non me engano, ou hai un ano de unha vitoria en 14. Hai un ano de unha en 14, sí, que se salva o COP de maneira milagrosa con David Rocitis e Jornan Zamora. Claro, un cambio aí sí, tamén cambio de dinámica brutal. Pasa Dan Tris, que xogaba de 5 a xogar de 4, a Honen de repente, non? Desperta. Sí. Bueno, pasaron por isto e realmente é unha afición extraordinaria. É unha das razóns tamén para estar aquí, digo de verdade. Enchemos, é dicir, é que mesmo nesta dinámica de resultados, estábamos crecendo moito e parece que se ralentizou, pero ainda así temos moita asistencia nos partidos, non? E este é un pilar fundamental para conseguir algo. Tamén este proxecto, non sei se será conmigo, me ten un cheiriño a CB e se vai conseguir. Ten un cheiriño e iso é importante. Se está cociñando algo. Pois pecha Sergio del Pon. Últimas palabras. No, que eu, co que acaba de decir Moncho, que o gallá ese cheiro do que fala Moncho de ACB, pois se consiga. Eu coincido con el co tema de Lima, que é unha pena, pero creo que aí se cometeron moitos errores. Nos falamos aquí moitas veces, a miña opinión é por culpa do Consello de Administración, que non soubo moverse ou que non sabe onde se meteu, por así decirlo, e que eu espero que Ourense pois volva a ACB por moitos motivos, non? E ese boom do baloncesto galego, pois esperemos que se complete con metido aí dando a lata en playoff
e con Obradoiro pois volvendo a CB. Sería fantástico para o básquet galego, porque Leima eu creo que xa non ten remedio desta temporada. É difícil, é difícil. Moncho, moitas gracias pola túa mobilidade, sinceridade e por falar connosco do que nos agrada e nos gusta a todos, que é o baloncesto, non? Un placer, gracias a vosotros por darme esta oportunidade de falar. E moita sorte no que queda. Moita sorte no que queda. É necesario, cruzo os dedos, é necesario. Unha aperta grande. Boa noite. Unha aperta para vos. Chao, boa noite. Pois rematada esta entrevista con Moncho López, moita sorte como sempre, parabéns a esta victoria. Imos co foi o Obradoiro, non? Este fin de semana, unha victoria superloitada e quédalle Betis en Sevilla, Alicante, Fuenlabrada tamén fora da casa e remata con Guipúzcoa en casa e por último co Tizona de Burgos. Como foi o partido, Sergio? Partido a cara de canca, dirían as crónicas deportivas de antaño dos partidos de fútbol, non? Unha previa do playoff, non? Sí, a decir, eu creo que vai ser un playoff durísimo este de con Palencia. Bueno, partimos da base que o Obradoiro estaba sin, para min, o xogador hoxe en día máis importante que Vladi Brociansky, non? A gripe deixouno fora de combate, é dicir, non estuvo nin no pabellón. Entonces eu creo que aí por aí o Obradoiro pois botou moito en falta non xa o que aporta Brociansky en canto a puntos, rebotes e tal, senón a dinámica como abre campo, como facilita o xogo exterior de compañeiros e o partido pois empezou o Obradoiro disparado con 9-0, entonces Luis Will pediu tempo morto e a partir de aí o Valencia embarrou o partido, unha defensa moi agresiva, moitas mans, moito contacto e, sobre todo, sobre o perímetro do Obradoiro, que era o que xa anunciara o adestrador de Palencia, que o que lle preocupaba era o lanzamento exterior do Obradoiro, porque estaban unhas porcentaxes altísimas en canto a triplas, non? E aí, pois, o partido foi un tome daca e o Obradoiro o que ten o fondo do armario e o que ten xogadores, pois que un xogador como Álvaro Muñoz que non xogou nada nos 3 primeiros cuartos, xogou o último cuarto de Rodrigo. Imos escoitar, Sergio, as palabras, se che parece, de Félix ao respecto. Sí, bueno, vamos mejorando poco a poco y estos son los partidos que nos vamos a encontrar de aquí al final si queremos ascender, que lógicamente es lo que queremos y lo que pretendemos y es el objetivo de todos nosotros. Con lo cual sabemos de la dificultad y estos partidos nos vienen bien para prepararnos. Estoy de acuerdo que, evidentemente, luego aflora en momentos determinados el talento de los jugadores, pero nos pasa a nosotros y pasa en todos los equipos que tienen jugadores talentosos. Para eso están aquí, ¿no? Para terminar por decidir partidos. Bueno, ha habido un momento que incluso parecía que podíamos luchar por el average, ha dado esa sensación, pero bueno, esa acción de canasta más la falta en el rebote, esos 4 puntos, hemos pasado de una muy buena defensa, 6 y casi coger un rebote porque el balón da 2 vueltas en el aro, a ponernos a 2 puntos, ¿no? Y al final pues hemos terminado por sufrir, pero bueno, muy contento por la victoria. Y que durante buena parte de este tramo nos está ayudando a sobreponernos a los malos momentos.
Y quiero hacer una mención especial hoy a Álvaro Muñoz, porque ha jugado un último cuarto extraordinario. Es muy difícil entrar en las circunstancias en las que ha entrado, sin haber disputado ni un minuto. Y bueno, creo que ha sido, evidentemente, no ensombrece la labor del resto del equipo, pero creo que es de merecido reconocimiento nombrarlo, ¿no? Sí, Félix é o que ten. A mí me gusta como adestrador no sentido de a hora de falar que é moi claro. É dicir, pois non ten ningún problema en recoñecer o que fixo individualmente un xogador, aparte do que é un grupo e cando fala do tema da afición, de determinados asuntos. A mí me parece un adestrador moi claro e moi sincero, non? E efectivamente, a pregunta é por que non xogou nada Álvaro Muñoz durante os 3 primeiros cuartos, non? Porque aí Palencia remontou, foise por diante no marcador. E a aparición de Álvaro foi fundamental, con creo que 3 triplas e deu un dinamismo ao xogo de ataque, sobre todo do equipo, e Barceló non apareceu tampouco, é dicir, moi ben defendido, non era o Barceló que quizás o peor partido do que chegou ao Obradoiro, pero no momento clave, no fallo que comete o Palencia na defensa do pick and roll, no bloqueo directo, aí aproveita medio metro que lle dan e clava unha tripla con adicional que lle permite ao Obradoiro pois recuperar a vantaxe no marcador e entrar nun final de partido pois do máis tolo que vin eu en moito tempo, porque faltaba minuto e pico, minuto é moi pouco, o Obradoiro estaba en posición de gañar a verás, porque estaba máis 6. Entón é unha xogada destas moi raras, é dicir, que hai autocanasta do Obradoiro e falta posterior na mesma xogada de Davison, que se resume en 4 puntos para Palencia. De gañar de 6, posta a gañar de 2. Gustaríame, Sergio, que a audiencia que temos escoitara a opinión de Andrés e a túa sobre a última xogada do partido. Así, do último ataque de Obradoiro, sí. Exactamente. Son 19 segundos de posesión, gañaba o Obradoiro de 2, Valencia, se non recordo mal, tiña un tempo morto e pide tempo morto Félix Alonso, e ante a mía sorpresa, moitos que estábamos ali, decide sacar en campo de ataque con 14 segundos, é dicir, faltando 19, e lle dá a Palencia, pois, se consume o ataque, dalle a Palencia oportunidades e Palencia recupera de ter un decalaxe de casi 6 segundos para poder atacar. Foi unha situación un pouco complicada, que además eu tampouco entendí moi ben, ou Palencia tampouco soubo reaccionar ou nunca pensou que iban a sacar de campo de ataque, que inmediatamente fai falta. Fai falta sobre Davison, que leva a anotar 2 tiros libres. É unha situación que depois, claro, na roda de prensa tampouco nadie lle preguntou a Félix o porqué desa decisión e eu espero que a ver se podo preguntar e me pode explicar, non? Porque evidentemente ten unha explicación esa situación. Eu supoño que será para, pensando así a bote pronto, para minimizar o risco de pérdida de balón en campo propio e que te mete unha canasta rápida. Pero tamén é certo que sacando en campo de ataque perdes posesión, que dis, regalas 10 segundos, entón a consecuencia é prácticamente a mesma. Tamén me parece un despiste de Palencia enorme, é dicir, unha pifia brutal. O gran despiste de Palencia é no último ataque que unha tripla empata, vai á prórroga. Non sei que foi xogador, Kungal, creo que foi. O Obradoiro aí foi moi listo. Entra a canasta. Sí, entra a canasta. Todos estaban esperando que se parase no perímetro e atentos a non cometer falta, que se cascara unha triple, apártense, o xogador viu camiño libre e foi a deixar unha bandexa. Unha situación tamén un pouco extraña nun partido de moitísima tensión e que se xogaba moito, que se están xogando o ser quinto ou sextos. Eu creo que o Obradoiro, con cancha a favor no playoff, creo que vai a
vaya a pasar sin problema. É moi favorito. Con cancha en contra, lo quiero ver. Eu Bueno, vexo moi favorito igualmente, agora mesmo. imos velo, as datas xa casi se acercan, imos velo. Andrés, moitas gracias. Sergio, non te vayas, que seguimos con a letada de ACB. Moi boa noitiña. Chao, boa Chao, noite. chao Andrés. A canteira non para. A forza non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Pois rematada o que é a letada de Primeira Federación, o bloque completo, se creo que cumpridiño. Imos agora ca letada, a esperada, a da CB. Connosco temos ao vídeo como sempre. Que tal o vídeo? Moi boas. Moi boas. Hola Robert, como andas? Como estáis? Sergio, que tal? Hola, boa tarde. E tenemos tamén a Mario Torres de Radio Marca de Granada. E se os parece, que tal Mario, como estás? ¿Qué tal? Buenas tardes, chicos. Vamos a empezar ya con el partido Leima, Covirán Granada este próximo fin de semana. Así, a fuego directamente. El partido en mayúsculas. Primero contra segundo, si le damos la vuelta al tema. Mario, ¿cómo está la cosa por Granada de cara a este partido? Bueno, de cara a este partido hay ilusión dentro de que Covirán Granada por lo menos espera competir y sacar una victoria, porque lleva casi 8 partidos consecutivos sin que el equipo de Pablo Pin consiga sacar esos puntos que le saquen de la zona de abajo. Y bueno, la sensación es que Covirán Granada está prácticamente descendido por no decir descendido. Al final Pablo Pin lo dijo el otro día, no va a engañar a nadie, la situación en la que está muy complicado. Son 4 victorias con Girona y 4 más a verás con Andorra, que es el rival que recibe en la última jornada. Y por sacar cosas positivas, volvió Agustín Ubal el otro día frente al Barcelona. Scott Pamford y Sergi García no se esperan que estén en el partido de este fin de semana, y poco a poco sumando efectivos, porque ha llegado a entrenar a Andrea Pechile, que es el el cuarto entrenador del cuerpo técnico. Estuvo entrenando con los jugadores porque no tenía efectivos Pablo Pin para poder realizar sesiones completas. Aparte de eso, sumarle jugadores que están vinculados con el equipo, como es Agustín Ubal, como es Luca Medal, Osi Cerdá, es decir, un descazaperlo que tiene Covirán Granada en la plantilla, pero poco a poco va sumando efectivos, y el otro día frente al Barcelona se notó que ya por lo menos los entrenamientos eran de más calidad. ¿Y en Coruña, Robert? En Coruña, después de estar 15 días sin encuentros, pues bueno, enfocándolo como un partido más. Aquí, como bien dice Mario, la gente ya da por hecho el descenso y se vive un poco el encuentro a encuentro. Ahí va, que lo estoy hablando todo en castellano. Por Mario. Volvemos, perdona. En Coruña, en realidade, vívese como un partido máis despois de 2 semanas. Robert. Espera, cortamos outra vez. Sí. Pero castellano, por Mario lo hacemos en Mario. Castellano. Cuando si despidamos a Mario. Si no se va a enterar, ¿te parece, Robert? Bien. Iba. Aquí en Coruña, y después de 2 semanas sin encuentros, no voy a decir que se ha perdido el aspecto competitivo de jugar, sino que estamos como en una situación de impasse que por desgracia se va a elevar
muchos encuentros, porque aún faltan muchos encuentros para que esta Liga ACB acabe, pero esta sensación de descendidos y de que realmente nada podemos hacer para que se remedie, pues hace que enfoquemos los encuentros, bueno, pues con la pretensión de verlos, de disfrutarlos y de intentar ganar algún encuentro de aquí al final y como un pequeño o mínimo homenaje, ¿no? para el aficionado, ¿no? Aquí se ve como un partido, bueno, si tuviéramos alguna victoria más, pues si se ganara pues a este Covirán y por más de esos 3 puntos, ¿no? que tienen ellos de ventaja del partido de ida, pues el enfoque sería buscar algún mínimo, ¿no? de aliento, pero no existe. La realidad es que somos un equipo que solamente hemos ganado 5 partidos, el resto están todos lejísimos y aquí ya nadie esconde y ya nadie oculta esa absoluta realidad. Mario, 2 preguntas y ya te despedimos, te dejamos a tus cosas, que sé que andas ocupado. La primera, tema económico de Covirán Granada a día de hoy. No hay dinero. No hay dinero en el Covirán Granada y me da la sensación de que el poco dinero que hay, ya para lo que queda, no se lo van a gastar, sino que lo van a guardar para ese futuro proyecto en Primera Federación, porque la situación económica, pues bueno, también ha condicionado un poquito tantas lesiones, porque vemos la situación de Jean Clavel, que estuvo a punto de perder la vida, estuvo en la UCI con esa peritonitis que se complicó y de hecho le tuvo bastante tiempo en la UCI metido durante prácticamente una semana. Luego las lesiones de Sergi García, de Scott Banford, de Pera Tomás, la de Agustín Ubales, que se ha ido sumando las lesiones y ha ido perdiendo efectivos Covirán Granada. Hasta que no le vieron las orejas al lobo, no gastaron el dinero y me da la sensación de que lo hicieron tarde. Hicieron tarde en lo que es la apuesta económica por intentar traer jugadores como Sam Grising, por ejemplo, que está dejando muy buenas sensaciones en el equipo, pero la cosa es que Covirán Granada ya no va a gastar más dinero en intentar traer fichajes y todo lo que tiene, pues ahorrarlo para la temporada que viene en Primera Fed e intentar hacer un proyecto competitivo que le traiga de regreso a la máxima categoría del baloncesto español. Y en cuanto a jugadores, ¿con cuántos viajará el equipo a Coruña? Lo más seguro, al 100% me refiero. Al 100% viajan 10 jugadores. Van a viajar 10 jugadores únicamente con las dudas de Sergi García, Scott Banford y Pera Tomás, que son los 3 jugadores que todavía no están entrenando con el equipo. Llevan 2-3 semanas apartados y pues en función de lo que transcurra en esta semana, estos últimos 2 días antes de que Covirán Granada el viernes viaje a Coruña, pues veremos con qué efectivo va Pablo Pin, pero por lo menos está completando la rotación el roster de 12 jugadores con la presencia de Luca Medal, jugador vinculado al Club Baloncesto La Zubia, y con Nossi Cerdá, también jugador vinculado a este club que he dicho anteriormente. Ovidio, Sergio, Robert, ¿alguna pregunta para Mario antes de despedirlo? No, yo la verdad es que el partido, yo entiendo, creo que los 2 equipos son los 2 descendidos. Una opinión mía que no es muy compartida en Lugo, porque en Lugo aún hay gente que está pensando que Granada aún tiene opciones de coger a Breogán. Yo llevo diciendo que con 11, incluso 10 victorias este año se salvaba y va a ser así. Yo creo que este va a ser un duelo de 2 para ver quién no queda de último. Creo que esto pasa por ahí y, bueno, por lo menos ahí salvar un poco la vergüenza, entre comillas. Yo creo, es mi opinión. Yo, Mario, nada, que si subís traigáis en chaqueta y tal, ¿vale? Vale. Lo tenemos en cuenta. Se lo voy a avisar al compañero Hugo Durán, que es el que va para allá de Granada, y le aviso de eso. Aquí por lo menos no está lloviendo, está respetando para la Semana Santa. No, traer chaqueta, en serio, traer chaqueta. Sin duda. Mario, un abrazo grande y gracias como siempre. Un abrazo, compañeros. Que vaya todo muy bien. Continuamos xa en Son Galego. Como está realmente Robert o Leima de cara ao partido en canto a xogadores, refírome? Non hai nada para destacar. A plantilla está ben, os xogadores están ben.
creo que este descanso tamén fará que que Tomás Hortel no encontro. Bueno, xa che digo, é unha sensación, o problema foi que falta tantos partidos bueno, que isto vai ser non vou dicir agonía, porque en serio, é como unha paz. O sea, cando xa ves que está todo feito, que non tes nada que facer, entras nesa paz e punto. E Leima está nesa paz. Pois intentaremos que non reciba 96 puntos de media, o récord na historia desta competición en contra. Intentaremos competir contra pois un rival da nosa liga, que intentar non ser últimos. Eso é o que... E logo, intentar dar agasallos, xa o dixen antes, eu creo, non sei canta xente irá a este encontro polo tema da Semana Santa, porque ao mellor, pois, o afeicionado que vaya é porque quere ver un gran encontro, non? Contra un gran rival, e ao mellor o Covirán Granada non reúne esas expectativas, así que non sei, é un partido moi incógnita, pero está claro que, como dicía o vídeo, é un duelo por todo lo baixo. Sí, aparte do que comentei antes, eu creo que os que se acheguen ao Coliseo, que eu estou plantexando incluso achegarme ata Coruña para velo, van a ver un bo partido de baloncesto. E eu creo que Leima contra Covirán, contra este Covirán, si xoga o baloncesto e se dirse a 100 puntos que é o que el xoga, eu creo que Covirán non vai ser quen de seguir esa estela. Tello a sensación, polo menos o Covirán que vin esta fin de semana contra o Barcelona e en xornadas anteriores. Está moi mermado e moi tocado. E a Leima, pois bueno, o que le vamos falando, o que lle queda é gañar partidos, quero dicir, e tratar de gañar algún partido, cantos máis mellor, son profesionales e teñen que gañarse o seu salario e buscar contratos novos, os xogadores que seguramente sairán, e o que teñen que facer é ser profesionais e tratar de gañar partidos. E a xente, o dito, ir ao Coliseo, disfrutar da ACB, que non todos os anos se está aí. Sergio? No, o partido é totalmente intrascendente no sentido de que, bueno, intrascendente non, porque eu creo que Leima o que tiña que intentar por todos os medios non ser último, porque nunca sabes o que pode pasar con temas económicos ou que pode xurdir no tema de equipos da ACB e tes opción de, por lo menos, si eres penúltimos, e se algún equipo non pode sair ou non reúne as condicións, pois de manter a categoría, que creo que non sería a primeira vez. Entonces eu creo que o objetivo de Leima debe ser ese. Eu creo que, ademais, o objetivo de Leima debe ser ese. Eu creo que debía, si ao mellor este partido non, porque vas a xogar contra un rival directo polo que estamos falando, pero máis adiante eu creo que Leima tenía que, no momento que está descendido, plantexarse unha limpa de vestiario antes de acabar a competición por saúde mental da propia xente do corpo técnico e compañía. A mí, se é certo, cousas que me contaron, pois sería inaudito que certa xente seguira no club. Eso deixado así, a min deixame sin palabras, porque como non sei do que estás falando, Sergio, non podo decirlo agora. Non o deixo así. Se me ocurriría decir sobre isto é que a facer a limpa, o sea, tú podes votar a que queiras, pero... No, sí, pero hai que pagarlle, quero dicir. Sí, pero incluso pagándolle. Pagándolle, vayas usted e ya está, e se acabó. Sí, bueno, aí, non sei, eu digo o que me contaron de xente a máis ligada a relacións co club. Cousas que incomprensibles, non? De si son certas, non? Pero non señas abstrato, conta directamente. Non vou a contar, eu conto de jaleo con certos xogadores ou certo xogador, co adestrador,
Y que de ser cierto eso es muy grave. Y ahí, o problema ya no es adestrador, que también el problema do Consello de Administración. vou axudar un pouco a Sergio que é becario nesto, entón. Totalmente. Hai, a ver, o clima é o que é dun equipo descendido. Entón, hai certas aperturas nese vestuario. El clima dun equipo descendido, os climas dun equipo descendido xa sabemos todos como son, pero hai temas moi puntuais. Bueno, pero estouche axudando, acórdate. No, entón, non me parece que macho. entón, hai algúns xogadores... A ver se eu me entero de algo. E que nos está vendo, claro. Que o importante é que hai nos está algúns vendo. xogadores que non están levando ben a situación e que está vendo... Bueno, non diría conflito, pero sí impoñerse os seus pareceres entón aí terá que A xestionar. ver, Roberto, tú que estás ben informado, pero non queres decir nada. Houve enfrontamentos xogadores adestrador. Digo enfrontamento, pero enfrontamento duro. No de tú eres un... no tienes ni puta idea, perdón por la expresión. Non, eu o que che digo é que non... Alguén rompeu unha pizarra, por exemplo. Bueno, pero non sei se rompeu unha pizarra, pero iso é normal no baloncesto. Entón, entón sí que eres becario de verdade. A xente quere escoitar algo máis que eso. Isto é toda unha ambigüedade. Veña, disparade se queredes, e se non deixamos o tema. Pero se non falades. Mellor deixamos o tema. Porque na xornada 34, digamos, falaremos. Veña, empurramos algo. Algún base, animades con algún base do equipo, por exemplo, ou non? ¿Algún qué? Base. Dentro do... No. Si, ti eres cando queres escoitas ben, sino non. Digo, dentro do tema hai algún base do que estás ti a falar? No, a ver, vou non dicir tranquilamente. Sabes que no baloncesto ahora non hai posición. Si, o combo, xa sei. Hai combos, hai generadores, hai non sei que, hai non sei cuánto, non hai base, nin aleiro, nin pivo. Entonces, pois non. Llene sepa. O baloncesto é un tema de xestión, non? Entón hai... É unha situación complicada porque é a situación que é. Non houbo nada que ningún tipo de que fose dunha gran forza, un choque de gran forza física ni en absoluto, senón que, bueno, Epi tiña moi controlado o seu grupo de xogadores e, sobre todo, pois, dende a chegada de Tomás Hurtel, esa unión foise un pouco porque é un xogador temperamental, é un xogador coñecido dende toda a súa traxectoria. O propio Pablo Laso dixo que fora o xogador que máis lle gustara entrear de sempre, e supoño que Epi que se ha encontrado con unha cousa parecida. Pero dende aí a decir que haya, bueno, pois falta de respeto. Isto, se me permitides, eu resumiría no que dixemos outro día, que o partido no que el non estuvo no campo, había moita máis interacción corporal, incluso entre os xogadores e adestradores nos tempos mortos, que cando el estaba. Bueno, pero nada novo. Imos cambiar, se vos parece, imos cambiar, que aquí xa non sacamos máis historia. Imos comenzar ca derrota do Breo en Girona, cas declaracións pospartido de Moncho Fernández, falando un pouquiño do que é un entrenador con tempo, con experiencia en ACB, como Luis Casimiro, como el mesmo, e tamén as declaracións do adestrador do Breogán. Cuando no decides, ¿no? Si en el baloncesto decide que seas entrenador profesional, porque muchas veces tú quieres y no te llega la oportunidad, ¿no? Pero cuando eres entrenador y eres consciente de eso, sabes que estas cosas van a pasar. Hombre, Luis tiene bastante más partidos que yo, ya ha ganado la liga, ya ha ganado muchas cosas, bastante más que yo. Es un entrenador de los de mayor prestigio de esta liga, no cabe duda. Pero sí es cierto que cuando me preguntáis por esto, os digo lo mismo, ha habido ocasiones donde ha salido bien, no parece, ¿no?, que está saliendo bien, tanto en Lugo como aquí, pero ha habido otras tantas donde no ha ido tan bien, o ha habido otras muchas, porque yo las he vivido en mi persona, donde darle confianza al proyecto, al entrenador y demás, pues acaba
acaba dando sus resultados, ¿no? Los entrenadores somos una parte más, ¿no? Esto que vamos consiguiendo, y seguro que Luis diría lo mismo, es trabajo de un cuerpo técnico, trabajo de unos jugadores que se comprometen con el club, la ciudad, la organización que se vuelca para que las cosas vayan bien. Siempre es colectivo. Quiero pensar que cuando las cosas van bien es trabajo de muchos, y cuando van mal, pues a veces también es trabajo de muchos. Primer cuarto tenemos que hacer una reflexión profunda para no arrancar, sobre todo fuera de casa, como, bueno, el otro día no arrancamos bien, arrancamos bien, pero al final acabamos en algún momento fallando. Dicho esto, me ha venido a la cabeza que sí que es verdad que todo el mundo dice que empezamos muy bien los cuartos y luego se nos cae el equipo al final y perdemos en los finales. Y hoy ha sido todo lo contrario. Entonces, bueno, pues por esa parte podríamos estar contentos, ¿no? Es decir, el equipo empezó fatal, iba a decir, y sin embargo al final hemos competido. Entonces, bueno, por esa parte hemos reaccionado, pero creo que tenemos que hacer una reflexión profunda de sobre todo, nuestra energía o nuestra mentalidad de poder ser constante y mantenerla al máximo nivel en cada minuto. Bueno, Moncho dixo que tiña que decir. Luis é un tipo moi respetado no baloncesto, un entrenador leva unha bagaxe encima importante. Eu, bueno, pouco máis que decir aí neso. E de Luis, bueno, eu creo que aí tirou un pouco de retranca, porque tiña algo guardado de que o equipo se caía, estaban botando un pouco, criticando un pouco que o equipo se caía nos últimos cuartos por problemas físicos ou polo que fora, e nesta vez aconteceu o contrario. Bueno, sabíamos que o doble desplazamento a Cataluña iba a ser moi complicado, e a saída de Hilliard evidentemente complicouno moitísimo máis aínda. O Breogán xa non é que perdera o seu maior referente, senón que perdeu o xogador sobre o que pivotaba todo. Era Breogán perdeu con Moore o seu primeiro referente que tiña, non pasou nada porque estaba Hilliard, ese paso foi natural, ese tránsito foi natural, e Hilliard asumiu a responsabilidade de liderado, e agora marcha Hilliard e o Breogán quedou sin liderado. E un líder non o construyes tú en 3 días. Eu hoxe escribí un artigo que iba nese camiño, quero dicir, un líder non se fai, e nin siquiera o que chega Hughes vai poder coller esa vitola de líder, porque tampouco nin se lle pode reclamar. O Breogán competiu desde, eu creo que Grant saliu querendo facer de Hilliard e non é Hilliard, e hasta que non o levaron ao banco e se sentou e se tranquilizou, empezou a facer o seu xogo, o xogo de Grant, e a partir de aí sí que apareceu. Bueno, eu sou un tipo positivo, me quedo cas cousas positivas. Apareceu Aranitovic, ahora espero que manteña ese rendemento do outro día, empezou a encontrarse cos tiros, Naki e Chevila tamén rendiron a bo nivel. E, bueno, nada, agardar agora, despois desta xornada, Breogán sigue de 12, e ahora ven Zaragoza, que é o que está de 11, a ver se lle pode meter man. Está complicado, porque ahora sin Hilliard todo está moi complicado. Pero, bueno, o Pazo pode facer esa maxia, agardemos que así seña. Sí, pero falaba en algunha ocasión, Robert, da gestión asiña rápida do club durante esta temporada, ¿no? Do Río Breogán. Un xogador fichado en 24-48 horas con unha axencia americana. Sí, non da axencia, porque se especulaba moito que Misco se levaba a Hilliard porque xa lle tiña un sustituto colocado. Non, a realidade é que Unix pediulle a axencia a 2 xogadores do Breogán, e a axencia dixo que non, que só saía un, e saía Hilliard. Porque tiña buyout. Non. Hilliard tiña saída, non. Hilliard tiña saída para a Euroliga entre o 15 de decembro e o 15 de xaneiro, por unha cantidade moi importante de diñeiro, pola metade máis ou menos do seu salario, un pouco menos da metade do seu salario, pero venceu cando en xaneiro. Entonces ahora non tiña cláusula de saída. Non. E agora, seguro? Seguro, tú, me fíate do que che diga eu, que non te vou mentir. Non tiña cláusula de salida. Que tuvo que sair
saírse sí o sí. A ver, Porque tuvo viñeron que con a sair sí o pasta sí e se fuera. porque, claro, pero polo mismo que saliu Paco Olmos é calquera xogador. Acóllese o 1006, paga o que lle resta de contrato e se vai. Claro, a esa situación, sí, eso foi o que pasou con Paco Olmos, ni máis ni menos. Paco Olmos pagou, neste caso, para non chegar a esa situación, por eso o dito sempre de que un xogador xoga donde quere, sabes, que decir, é a realidade. El chegou, ten unha oferta brutal e aceptaron pagar algo máis do que lle quedaba por cobrar no Breogán. Breogán aforra a pasta que cobraba Hilliard, que era o tipo que máis cobraba no equipo, e ingresa unha cantidad, bueno, que estable. Non é que seña unha pasta gansa, porque quedan 2 meses de competición, pero sí ingresou un diñeiro. Pero non había cláusula de salida. Eu, se me permitides, un pouco falando como se fora aficionado do Breogán, non? A mí, eu creo que estar nas mans tanto dunha axencia, non, de representación, darache moitísimas cousas boas, pero creo que esta é unha das malas. Porque eu non sei ata que punto a presión, non? Eu non sei se o xogador quería seguir, fíxate o que chegue, sin eu saber nada, eu estou falando por falar. Estou falando por falar. Entón, bueno, nunca hai un plan perfecto, non? A sensación que me dame co Breogán é un pouco que tamén como que a tempada xa está feita. E o mellor con este, bueno, salvo que este novo americano saia ben e que sexa anotador e que lle vaya a marcha, estamos cun Breogán que o mellor quedase aí en terra de naide, cousa que o Gallao Leima estivera en terra de naide, non? Pero quedan 5, esta marcha de Hilliard é como, veña, damos a tempada por acá. Mira, a Hilliard non sairía do Breogán se o Breogán estuvera nunha situación comprometida. Eso porque xa a axencia non nos sacaría. A Hilliard lle chegan 2 ofertas, unha de Milán e outra de Rusia, e a de Rusia tremenda. O sea, contrato de Obradoiro, máis ou menos. Unha cousa de escándalo. Entonces, a Breogán, é dicir, Breogán pódese negar a sair, pero bueno, cando un xogador che pide sair, cando a axencia che pide sair, a axencia bastante fixo, porque podía presionar para que sairan os 2 xogadores polos que quería levar. E cal era outro, se non é moita? Eu non o vou dicir, que o conte que non teña que contar. E despois levamos unha tarde de secretismo. Parece a KGB. Non ten. Quero dicir, tampouco hai falta ser moi tal para pensar quen pode ser dos da axencia de Radnatovic. Sabes, estou convencido que Apic non vai a ser, non? Pois, bueno, quen pode ser, poucos poden ir para o Kazan. O traballar cunha axencia ten os seus condicionantes? Ten os seus condicionantes. O Breogán o ano pasado, só vou poñer un exemplo, o Breogán o ano pasado non traballaba tan exclusivamente, que este ano tampouco é que traballe exclusivamente, porque este non é de Radnatovic, con Beobásquet. Pero o Breogán o ano pasado traballaba menos e pasou apuros para fichar como o 80% dos equipos da Liga este ano. E este ano, cando o Breogán necesitou asinar e incorporar xogadores, os tivo en nada de tempo. Está claro que o Breogán usa unhas canles que non usan outros equipos. Correcto, e iso lle dá, claro, que ten contraprestacións. Bueno, pero insisto, se Breogán non estuvera de 12avo salvado virtualmente, Hilliard seguiría xogando no Breogán. Pois a mí, con todo o respeto, me parece unha falta de respeto ao abonado e ao socio. Eu son abonado e non me parece ninguna falta de respeto. Eu digo, o Breogán que paga para ver a un equipo hasta final de temporada cunha estrela que Hilliard e que se vaya a Hilliard pois porque se vai, porque ten unha oferta. Sin embargo, sabes... Eso é un acordo, é o que quero referir, que sí, que el pode sair se quere salir. Eu que me acordo que o acordo é unha serie de contraprestacións
que ten Breogán, coa xencia coa que traballa, que lle está indo moi ben, e en ese momento dado, pois non hai acordo, non hai acordo por matizar. Non hai cláusula de salida e non hai acordo ca xencia para que se leve a xogadores en ningún momento. E o que dices é moi matizable, porque eu, como abonado, o que quero é que Hilliard a min contribuiu e moito a que este equipo se salvara. E eu o que quero, e teño garantizado, outros non poden dicir o mismo, é que para o ano que ven teño a ACB en Lugo, gracias ao traballo de Hilliard e gracias tamén, en certa medida, a colaboración de Breogán con Beobásquet. Sí, tú pagas un abono para os últimos 8 partidos de competición, non ver o teu xogador estrela, porque dices, bueno, como estamos salvados, que se vaya. E que, Sergio, é moi respetable. Sinceramente, eu cando pago o meu abono, non sei se as campañas de abonados se lanzan cos equipos feitos ou non, pero eu estou convencido que todo o mundo paga o seu abono e o pagaría igual, incluso sin saber o equipo que iba a ver o ano seguinte. Home, e este non é un Mindungui, non? Utah Jazz, Portland, eu creo que pode dar espectáculo aquí, non? Tampouco lle pidamos Perasol. Xa, por eso, que o rol que vai ter é o rol que vai ter. O sea, aquí quenes teñen que dar un paso adiante son os xogadores que están na plantilla e teñen que subir prestacións. E este o que ven é axudar no que se poida. E non trae un contrato garantizado para o ano que ven. É unha preguntiña, Obi. Sí. E pasan as xornadas este chico, este rapaz Touré, non? Esperábamos máis del. Moito. Sí. Non sei. Parece ser que ten problemas físicos de aguante. Eu cando vexo a súa primeira erupción no xogo en todos os partidos, porque normalmente suele ter dúas aparicións. A primeira é boa e é o tipo que máis se impón na zona. Despois parece ser que pide o cambio e despois se dilúe. Sí, a min, eu pola expectación creada polo que eu agardaba dele, a min é unha das decepcións. O xogo interior do Breogán este ano, en liñas xerais, e aí meto os 5 e os 4, foi unha eiva, e está sendo unha eiva importante. Temos que marchar, E o que dixen, se tuéramos un 5 en condicións, estábamos en playoffs, pero non o temos. Temos que marchar. A Paella en Coruña, xogámola ou non, Robert? Eu penso que este partido podelo gañar o Leima. Non sei o ambiente que haberá, pero eu creo que se colle ou se manteñe esa forza ofensiva e son capaces de baixar deses 96 puntos de media encaixados. Pode ser un dos encontros que poden gañar de aquí ao final. Un sí ou non, porque non temos máis tempo. Sergio, Paella en Coruña ou non? Non me dame exactamente igual o que pase en Coruña, porque repito que é un partido que este ano a ACB pois é a peor ACB de fai moito tempo en canto a esa emoción e esa loita pola permanencia. Está moi decantada desde fai eu creo que de 4 ou 5 xornadas está decantada os equipos que van a descender. Estáse me ocurrindo unha maldad del PON que me... No, dila. Non é nada máis emocionante que descender na última xornada. É certo. Sí, que é moi emocionante. Sí, como pasou o caso Obradoiro, pero os do Obradoiro asumimos sin ningún tipo de problema, O vídeo con Bogavante ou non? Xogámoslo con Bogavante ou non? Sí, eu creo que gaña Coruña e penso que Breogán ten opcións de gañar o partido. Sergio, Breogán, Zaragoza. Contra que xoga? Zaragoza. Vou querer que gane o Breogán, primeiro porque tiño un amigo no Breogán e despois porque o tío que peor me cae no mundo da CB é Porfi Fisac. O amigo son eu, non? Entendo. No. Robert, que dices? Sí, o Breo, eu creo que todos os encontros que xoga o Breo no Pazo sempre son favoritos. Coño, é un sitio ideal para xogar, Ímonos que temos que marchar. Joder, é el sitio, sitio soñado. Como di outro marcho que teño que marchar. Imos cara a Vigo, 9 vitorias ten o Celta, igual que IDK, tamén Araski, última xornada, e conosco estarán agora Cristina Cantero, a adestradora, e Sara Vidal, a capitán do equipo do Celta, o que allá teña moita sorte. Unha apertiña, amigos. Boa noitiña. Adiós. Moita sorte ao Celta.
rematada a letada da CB, moita sorte esta semana a Leima contra a Granada e tamén o Río Brogán. Vamos con un dos bloques máis esperados, por moitos motivos. O primeiro, porque queda unha xornada. Segundo, porque hai 3 equipos empatados. E un deles é un equipo galego, o Celta, para librar a última plaza. E de cá, por un lado, veremos que fai na pista do Ensino, Valencia, que xoga contra o Celta, Gran Canaria, co Baxi, en canto aos equipos galegos. Imos a falar un ratiño con Cristina, con Sara, Cristina, capitana do equipo Sara Vidal, e Susana García. ¿Qué tal, Susana? Como siempre, muy buenas. ¿Cómo estás? Pues muy bien, muy contenta por la victoria del Celta y a ver qué pasa. Qué lujazo de invitadas tenemos hoy. En la jornada más propicia de ellas y con la mayor de las suertes ya desde el principio que queremos desear. Cristina, este fin de semana hubo algo de sudor, pero bueno, relativo, ¿no? Más o menos el partido se fue llevando. A ver, creo que no hemos ganado, es el partido de más puntos que hemos ganado, así que dentro de lo que cabe fue bastante tranquilo. A ver, es Liga Femenina, creo que es un año donde todo se ha peleado muchísimo, donde la igualdad está ahí, de hecho estamos 3 equipos empatados. Y sí, el otro día sufrimos, pero yo creo que sufrimos porque los nervios y el balón nos pesan y porque tienes ese punto de que tienes que ganar, esa exigencia. Y bueno, ganábamos de 14 y parecía que ganábamos de 4. Entonces cometes unos errores que dices tú, ¿cómo puede ser? Pero sí puede ser porque la cabeza te está diciendo que tienes que ganar, que hay una obligación y que hay mucha tensión dentro nuestra, ¿no? Entonces, bueno, tiene su lógica si lo piensas bien y bueno, creo que al final entre el público que nos llevó en volandas y bueno, que estuvimos mejor que ellas, creo que hicimos un buen trabajo entre todos y nos animamos, que era lo más importante. Bendita juventud la que tiene Sara, pero Susana y Cristina pueden contar anécdotas ya de anteriores ediciones, anteriores temporadas en las que en la última jornada se han vivido momentos para el Celta tremendos, ¿no? ¿Por cuál os animáis a empezar? ¿Estabais comentando fuera de micrófono, Cristina? Pues sí, pues fue... Yo ya no me acuerdo en qué temporada fue, pero sé que nos jugábamos en la última jornada en Valencia y no dependíamos de nosotras. Había otro partido que decía Cristina que era Hondarribia la Seu, ¿no? Me parece. Sí, y dependíamos del resultado de ese partido. Y nosotros acabamos el nuestro y teníamos que esperar, porque aunque eran todos a la misma hora, siempre hay alguno que se retrasa más, y teníamos que esperar a que acabase el de Hondarribia y no nos decían resultado y fueron unos momentos ahí todo el mundo en la pista esperando, fueron súper tensos y al final pues el marcador cayó de nuestro lado y nos mantuvimos. Así que yo creo que eso fue un buen antecedente al que agarrarnos. Mira, con Celta llevo ya, de jugadora vivimos esa, y vivimos la de Ibiza, que teníamos que ganar, y si no dependíamos de otro resultado, pero en Ibiza ganamos nosotros. Sí. Y luego la del año pasado, que tuvimos que esperar, y entonces también voy a por la cuarta, el corazón me aguanta, así que voy viviendo. Así que bueno, mira, en todas esas ocasiones la clave ha sido pensar en nosotros. Es que lo que no está en tu mano no puedes hacer nada más. Entonces, me acuerdo de esa vez en Valencia, pues obviamente ellas eran mucho mejores que nosotros y tenían un equipo ¡guau! Sí. Y bueno, no nos dieron opción. Entramos en partido y de esto que nos va a pasar un poco el próximo día. La clave es que seamos capaces de aguantar y que estemos en el último cuarto con opciones y que por algo ellas dimitan, ¿no? Como digo yo, y tú pues estés efectivo y seas capaz, pues como IDK le acaba ganando a Valencia en su campo, ¿no? Y que tengas esas opciones. Es verdad que fuera de casa la cosa se complica más que cuando es en tu casa, pero hay que afrontarlo así. A partir de ahí, pues rezar, no sé si es la palabra, pero esperar, rezar, esperar y ver qué pasa. Por lo menos creo que con lo irregulares que hemos sido, hemos conseguido llegar a la última jornada con opciones. Yo creo que eso es muy, muy importante. Y por todo, por nuestro público, por nuestro club, por las jugadoras, por ver hasta el final. Y bueno, y así estamos en la realidad. Sara, lo más importante siempre solo usar una palabra, ¿sensaciones de la plantilla, de las jugadoras?
A ver, como dice Chris, es cierto que bueno, están siendo unas semanas, no sé si llamarlo con tensión o con otra palabra, porque al final, bueno, tienes como esa presión de ganar. Pero bueno, es cierto que la semana pasada, la anterior jornada, logramos la victoria, que era lo primordial de esa semana, y que ahora pues eso, que estamos con opciones de ganar en Valencia y que verdaderamente dependemos de nosotras mismas, que es lo que queríamos desde un primer momento, que va a ser un partido muy complicado, todo el mundo lo sabe, pues Valencia Basket es un gran rival, ahora mismo está entre los 4 mejores equipos de Europa, pero que se puede lograr, me refiero. Nosotros este año también logramos una victoria contra Zaragoza en el Príncipe Felipe y le ganamos allí. Y de repente, pues también en la primera vuelta, pues perdimos contra el descendido en su casa. Entonces es una liga muy bonita en la que nunca sabes lo que va a pasar, pero al final es lo que digo, que es lo bonito, ¿sabes? Entonces, bueno, pues el equipo, como nos dice Chris, tenemos que pensar en el día a día, en cada entrenamiento, pulir los pequeños detalles ya para afrontar el partido, tanto en ataque como en defensa, y yo creo que es lo que estamos haciendo verdaderamente, eso, centrarnos en el día a día y ya cuando llegue el fin de semana, pues pensar en el partido. En el caso de Baxi Ferrol, para hacer un pequeño paréntesis, ya está clasificado, enhorabuena para los playoffs, y veremos cómo va la cosa porque este equipo promete mucho, y Susana lo comentaba ya hace tiempo. Este equipo, como se mete en playoff, puede dar alguna que otra sorpresa. Seguro. Yo creo que ningún equipo de los que le pueda tocar, de los que estén arriba y que pueda jugar con el Baxi, al que le toque seguro que no estará contento, porque es un equipo muy complicado y que te puede complicar la vida, seguro. Entonces yo creo que no van a estar nada contentos al equipo al que le toque jugar con Baxi. Yo creo que se juegan todavía la plaza, ¿no? Pueden ser sí, exactamente. ¿No? Séptimo u octava. No, la octava la tienen asegurada, ¿eh? Sí, el playoff seguro, pero que yo creo que sí, se juega el séptimo puesto. Se juega el séptimo puesto con Juventud de Badalona. Sí, por eso digo que no se sabe aún a qué equipo, porque si quedan octavas le toca a Girona y si quedan séptimas, pues no se sabe si Valencia o Avenida. Ojalá sea Avenida. Y exactamente. Eso será bueno para nosotros. Pero quiero decir que ninguno de los que le pueda tocar van a estar contentos si les toca el Baxi. Y tenemos el equipo de Lugo, el Ensino, que ya os veo casi con la camiseta del Ensino esta semana, ¿no? Un equipo que no se juega nada más que lo más importante, que es la honra y el saber estar en un campo, conseguir la mejor clasificación posible ante un IDK, que creo que os interesa un poquito, ¿no? Bueno, a ver cómo llega IDK después del parón, porque IDK no jugó este fin de semana, porque lo tenía adelantado, es el que gana Valencia, de hecho. Bueno, a ver cómo llegan ellas, si la gente que tenían tocada la recuperan, si... Los parones es que nunca sabes si te van a sentar bien o te van a sentar mal, es que no lo sabes. Entonces, bueno, Lugo está jugando bien. Yo creo que ayer juega bien, pero hay un momento donde Girona le rompe el partido, porque bueno, Girona no deja de ser un equipazo. Y cuando aprietan y te van asfixiando, pues al final rompen el partido, ¿no? Entonces, bueno, ¿tiene opciones Lugo de ganar en casa? Yo creo que Lugo en casa es muy fuerte. Y de casa se juega la vida, pues depende un poco también de la energía que ponga todo el mundo, de que Lugo pues en un momento dado no se deje ir, que yo no lo digo por mala, sino simplemente porque hay veces que cuando tu motivación... pues no tienes esa necesidad, pues hay un momento que te caes un poco, ¿no? Si las cosas no van muy bien, si las cosas van bien, pues al final lo sacas. Es un poco como lo Ferrol contra nosotros el otro día. Bueno, pues si Ferrol a lo mejor no empieza también el partido y nosotros no encajamos los triples tan pronto, pues a lo mejor llega el partido más igualado y nosotros tenemos más opciones, pero fuimos a remolque y Ferrol con muy poca gasolina es capaz de sacarlo, porque bueno, pues estuvieron mucho mejor que nosotras. Entonces, bueno, si Lugo es capaz de ponerse y querer el partido, pues yo creo que tiene muchas posibilidades porque lleva mucha mejor dinámica que IDK, pero es baloncesto. Sara, a tus amigas de Lugo, ¿alguna palabrita que quieras decirles en público? En privado seguro que muchas, pero en público. Sí, bueno, sobre todo Elba está avisada desde hace ya semanas. Pero nada, nosotros al acabar el partido de Ardoy, así entre bromas, bueno, por la euforia de la victoria y todo, las peñas estaban hablando de mandar ya buses para Lugo para ir a animar al Ensino. Yo no digo nada, pero puede pasar.
Qué poca Pero sí, tanto Elba como Reggi en Cadilaseo están bien avisadas. qué poca confianza en que vamos a ganar Valencia. Yo no sé por qué. Hay que pensar que vamos a ganar. Y luego Sí, ya, eso siempre. los valores, al final es verdad que tanto en un equipo como en otro hay jugadoras célticas. Entonces, tanto la SEU tiene a Reggi como al final Lugo, la Yalamana, Fekir, Elba han pasado por el club y el cariño lo tienen. Entonces, yo por ahí no tengo ninguna duda de que lo van a intentar. La cosa es lo que decíamos antes. Desde el cariño, ¿no? Desde el cariño. Susana, desde tu experiencia, las claves para que el partido llegue con opciones al final en Valencia, ¿cuáles son? Bueno, pues mantener la cabeza fría y ponerle muchísimas ganas. Estar súper activas en defensa y sobre todo mantener la cabeza fría, que como el otro día encerró lo que tú decías, Cris. Empezaron ellas con un acierto en triples que era impresionante. Si no llegan a haber empezado con ese grandísimo acierto, vosotras no os fuisteis del partido en ningún momento y fuisteis capaces de remontar, que eso es complicado. Entonces, eso para mí es la clave, o sea, no irse del partido en ningún momento, que la cabeza esté todo el tiempo en el partido y después mucha actividad y mucha agresividad en defensa y bueno, claro, y acierto, y tener acierto, que eso siempre es imprescindible para, ante un rival como Valencia, poderte llevar el partido. Cristina, un partido que ya empieza con un doble viaje, ¿no? Un doble vuelo y que acabará, espero que una fiesta, pero bueno, que ya empieza la cosa con tiempo, ¿no? Con maduración desde el viernes. Sí, bueno, pero en general hemos viajado muy bien todo el año, ¿eh? Somos un equipo que en eso no tengo ninguna queja respecto al club, las mejores condiciones para viajar. Los hemos hecho en bus los que había que hacer en bus, hemos hecho en avión los otros, así que las mejores condiciones, las jugadoras no van a tener ningún problema, llegaremos el viernes, el sábado entrenaremos y un poco lo que dice Susana, yo creo que es que la clave es tu energía. Y la energía en los balones divididos y la energía en defensa, no tienes ningún balón por perdido, el rebote, porque al final ellas son tan poderosas que si, aunque fallen y no tengan acierto, te están reboteando, un equipo grande, pues vas a tener muchos problemas. Entonces yo creo que nuestras opciones van a pasar más en esos pequeños detalles, pues que luego seamos capaces pues, de meter esos tiros, ¿no? Esas finalizaciones, esos tiros, hay que estar bien, porque si no, pues sufres. ¿Y tu punto de vista, Capi, cuál es? Pues un poquito en resumen lo que han dicho las dos y lo que me llevan preguntando todo el año y sigo diciendo lo mismo. Nosotros somos un equipo que cuando nos falta esa energía en el campo se nos nota muchísimo. Ya en defensa no estamos puestas en donde tenemos que estar, el rebote pues no los cogemos, en ataque se lía todo, cada una está en un espacio en el que no tiene que estar. Y cuando empezamos los partidos desde el primer minuto, defendiendo, estando bien puestas con las normas que tenemos para plantear el partido, es que en ataque después ya entra todo solo, nos salen las cosas totalmente solas, jugamos muchísimo más fluido, jugamos en equipo, sin parar la bola, que eso en los partidos en los que no fluye mucho el balón, pues se nos ve en el campo paradas y que no somos capaces de atacar. Entonces yo creo que está un poquito en eso, que la clave del partido va a ser empezar muy fuertes detrás, con los 5 sentidos en la pista y ya adelante seguro que las cosas fluyen. Susana, el cierre tuyo siempre. Pues nada, lo que decía Cris, yo lo del cansancio ya lo dije varias veces en programas anteriores, que yo creo que el cansancio en estos casos viene después del partido, o sea, antes del partido no hay cansancio, ni que te pegues un viaje de muerte, ni nada. O sea, en el momento del partido no hay cansancio, tiene que estar lo que dice Sara, la cabeza activa, balones, lo notas enseguida. Cuando tú ves un equipo que en balones divididos se los lleva siempre el equipo contrario, dices, mala cosa, ¿sabes? Es un síntoma que determina muchísimo el discurrir del partido. Entonces, cansancio, nada, no existe. Después, a lo mejor sí volverán reventadas, pero en el momento del partido no existe el cansancio y estoy segura de que vamos a poder celebrar la permanencia el próximo lunes. Pues este es un equipo de Liga Femenina Endesa. La afición de Liga Femenina Endesa
2024-2025 y seguro que 2025-2026 seguirá siendo Liga Femenina Endesa. Cris, la mayor de las suertes, Sara, la mayor de las suertes y que la semana que viene, Susana, lo celebremos por todo lo alto. Seguro que sí. Pues muchas gracias. Nos vamos para San Fernando, para Cádiz, que con nosotros están Yago Mariñas y Robert Rajó junto a Darío Méndez. Buenas noches y lo dicho, la mayor de las suertes. Adiós. Gracias. Adiós. Suerte. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Imos rematar o programa con un auténtico luxazo. Este fin de semana celebrouse e sigue celebrándose ao día de hoxe o Planeta Mini 2025 en San Fernando, Cádiz. A nosa delegación saiu de Galiza ás 11 da noite e chegou ás 12:30, como decíamos, a San Fernando, Cádiz. Un viaxe longo, onde están 19 federacións autonómicas e, como non, Darío Méndez ca selección galega. Moi boas, Darío, como estás? Boa noitiña. Hola, bueno. Bueno, foi un día duro, foron 12 horas, pero despois tivemos que, bueno, comimos, adestramos, e hubo sesión de fotos coa Federación Española de presentación do campeonato, e despois das fotos ás 4 da tarde pois hubo un adestramento de masculino, un adestramento del femenino, e nada, despois voltar, ducharse, cambiarse, a cena, reunión, os adestradores, os seleccionadores conmigo, cos árbitros para explicar como iba a ser a liña de arbitraxe do campeonato, e acabamos de cenar fai 5 minutos. Entón, o que se decir, Darío, que esta competición celébrase primeiro por grupos, non? E posteriormente, o día 14, comezan os cuartos de final, todo elo por o canal de FEP. Temos con nós a dúas persoas moi importantes, tanto o seleccionador masculino como femenino. Pois Yago Mariñas é o adestrador da selección galega masculina. Neste caso, compite ca Comunidade Valenciana, Extremadura e La Rioja. Como ves o plantel? Que tal, José? Boa noite. Moi boa noite. Pois, o plantel plantéxase ben. Eu creo que son seleccións diferentes. Nós temos que ver como competimos despois de competir contra Asturias, despois de competir contra Euskadi, despois de competir contra Castilla e León, con diferentes resultados nos torneos de Marín e de Miranda. Pois temos agora que ver como podemos competir contra unha potencia a nivel España como Comunidade Valenciana, ver onde estamos en relación con La Rioja e en relación con Extremadura, que son dous seleccións que eu pois nunca competín, entón tampouco sei moi ben o que vou esperar. Sei que competín alguna vez contra a Valenciana e sei que va a ser un partido difícil e temos que ver como chegamos ali e como competimos contra esas tres. Non quería en un momento, Iago, esquecer o corpo técnico a Rubén Vegas, o teu axudante, e a Hugo Pérez Valtierra, o delegado, e tamén, como non, aos protagonistas. Beltrán Pérez, Martín Díaz, Xavier Pérez, Daniel Rodríguez, Anxo Vázquez, Luis Tiago Gadivia, Pedro Vilas, Mario Martínez, Antón Fuentes, Xoel García, Mateo Pérez e Guillermo Carcedo. Foi complicado a selección realizala, non? Sí, imagino. Sí, sempre complicado. Nos empezamos coa xuntanza o 1 de novembro, vendo 80 nenos e nenas, logo vemos nun primer PDC Norte-Sur 40, e de aí baixamos a 18, 16, 15, 14, que vemos no torneo de Marín, e despois, pois, temos que pasar o mal trago despois do torneo de Marín, pois, de decir ya dous xogadores que están moi preto da selección galega que non poden continuar con nós. É unha idade moi sensible para eso, pero creo que tamén é parte do traballo como adestrador, e ao final son decisións complicadas porque son detalles, pois queres algo que pode ser algo mellor nun campeonato ou estás mirando tamén un pouco polo futuro dos xogadores, é algo difícil, pero vai no noso traballo. máis ou menos o nivel da selección
como falábamos fora de micrófono, secáis por mitad da táboa, non? Mais ou menos. Sí, máis ou menos, pero bueno, tamén hai que ver como son as outras seleccións, como é a xeración a nivel España. Eu podo controlar máis ou menos a selección a nivel Galicia, pero porque vin as dos últimos anos, pero a nivel España é algo complicado de ver ata que non chega mañá, ás 11:30 da mañá, pois compites contra a Extremadura e vas vendo como compite o equipo, porque ao final tú compites en torneos que teñen moito nivel, pero isto é outro rollo, é outros pabellóns, outro ruido, e hai que ver como afrontan esas novas sensacións. Despois destas imaxes que vemos, Iago, moita sorte, que vaya todo moi ben, que sea un gran aprendizaje para todos os rapaces que están aí. Imos, decía, con Roberto Rajó e tamén ca selección feminina, despois destas imaxes que estamos vendo dos protagonistas. E no bloque feminino, dous conocidas, Asturias e Euskadi para comenzar, non? Moi boas, pues, como está, Robert? Boas noites. Pois sí, é unha pena, ou a mí dame un pouco de pena, porque é un grupo con dúas seleccións con as que xogamos o torneo de Marín e o torneo de Miranda, entón é un pouco aburrido volver a xogar contra elas. Apetecíamos máis pois xogar contra outras seleccións, pero bueno, competitivamente tivemos resultados, unha victoria e unha derrota contra Euskadi, dúas victorias asustadiñas contra Asturias. Entón, bueno, o grupo promete ser duro. Podemos gañar os dous, podemos perder os dous, pode haber triple empate, bueno, así están as cousas. E se che parece, igual que na masculina, non? Imos facer tamén mención a xente que está traballando para que isto se haga moi ben. Además do adestrador Roberto Rajó, que temos diante, Andrea Pardo como axudante e Paloma Iroa como delegada. En canto ás protagonistas, Carmen Rodríguez, Rocío Gómez, Noa Vilar, Carla Vieites, María Rodríguez, Olivia León, Estela Pérez, Alba Lodeiro, Andrea Matos, Catalina Vázquez, Aroa Domínguez e Isabela Salgueiro. Imagino que igual que no caso de Iago, non? Moito que loitar, moito que escanear para chegar e filtrar a esta selección, non? Sí, tal cual, o itinerario que dixo Iago dende o 1 de novembro, que fai 6 meses ata chegar a 12 aquí, é unha cousa complicada. Creo que xa falamos algunha vez, non, de que con estas eleccións Cegaba a través de Darío ten un plan a medio plazo. Entón, bueno, a selección vai un pouco enfocada a ese plan. Nos, en particular, temos 3 xogadoras que xogan en zonal, unha xogadora que ten 10 anos aínda, que son, temos moi boas perspectivas cas 4. Entón, decidimos que tiñan que estar aquí. O mellor hai xogadoras ahora mismo con máis maduras que elas no ámbito de ligas autonómicas, pero pensamos que elas son o futuro do baloncesto galego desta xeración. Robert, a dificultade máxima é cando unha xogadora que estaba desestimada volve á selección, non? Co paso dos meses. Correcto. Nós temos un caso que xusto, que desestimamos as 18, cando éramos 18, na seguinte, a recuperamos, está aquí hoxe con nós, para que se entenda a dificultade que ten, como van evolucionando as rapazas, os rapaces tamén, dende que empezan ata agora, ¿no? Por o traballo dos seus clubes e o traballo da selección. Roberto Rajó, como sempre, un placer e que vaya todo moi ben. Esperamos veros a partir do luns tamén en competición. Moitas gracias, José. Rematamos dándolle a palabra, como sempre, ao noso editor técnico, a nosa voz de formación, Darío Méndez, sobre este torneo. Pois nada, para mí o máis bonito dos tres, o máis bonito do Campeonato de España infantil, cadete, máis o mini, pois o mini é o máis disfrutón, porque cando saen a xogar contra xente moi boa de toda España, é un xogo moi libre, non sei, son corpos que están empezando, é o máis bonito de todo, non? E para mí pensamos os adestradores que nos están facendo moito caso e non, entón o máis bonito de todo. Xogan co que levan dentro, os seus hábitos, o que fan habitualmente, é moi lindo, é moi bonito. E iso sí, pelexa todo o mundo traballa, e, bueno, é o máis agradecido de todo. Darío, moitas gracias por este momento tan importante e máxico
que o mellor non lle dá moita importancia a xente fora da nosa comunidade, pero en Galicia ter reunidos os dous adestradores das seleccións contigo como director técnico, creo que é un momento importante que notase moito a química e que os frutos virán solos, sin dúbida ninguna. Resultados é o de menos, hai que seguir formando. Deixamos aquí xa o programa, abandonamos o programa, despedímonos citándonos para a semana próxima, onde volverá formación, entre outros contidos teremos connosco a Carlos Cortés, árbitro, como sabedes, de ACB, tamén adestrador e tamén árbitro de Euroliga. Moi boa noitiña para todos, vémonos a semana próxima.